O segundo tipo de ferramentas colaborativas que imos ver son as bases de datos. As bases de datos tamén a temos como unha actividade ou recurso e aquí é esta segunda opción. Damoslle engadir e imos poñer en primeiro lugar o nome da base de datos. Eu vou plantear esta base de datos como un conxunto de relevos terrestres que entre todos os alumnos da miña clase imos formar. Entón, o nome vai ser nome do relevo. A descripción é totalmente opcional. En entradas, podemos escoller que o alumno, antes de poder subir a entrada, teña que ter a nosa aprobación ou non. Eu vou deixar directamente en non. Vou permitir os comentarios das entradas para que os alumnos podan comentar ou preguntar entre eles. Esta opción de entradas requeridas antes de visualización significa que un alumno podería ou tería que facer unha serie de entradas antes de poder ver outras. Eu vou deixar ningún. E entradas máximas tamén vou deixar ningún, que cada alumno poda subir un número ilimitado. A disponibilidade, como sempre, é o período en que vai estar activo, cualificación, puntuacións. De momento non hai nada que comentar. Entón, doulle a guardar e volver ao curso. E xa teño a miña base de datos aquí, proposta, pero aínda non ten nada dentro, entón temos que configurarlo. Ben, como imos configurarlo? De todas estas pestañas que temos aquí, a que nos importa en primeiro lugar é a pestaña Campos, porque nos campos é onde nos imos escoller que información queremos que os alumnos podan engadir. Ben, como decía, eu vou plantear unha actividade que vai consistir en falar de relevos terrestres. Entón, dentro de todas as posibilidades de información que poden engadir os alumnos, eu teño que ir engadindo. É bastante importante ter claro, antes de comezar, que todo o que imos querer, porque cando imos escollendo unha posibilidade ou outra, por exemplo, imaxe, ou menú, ou caixa de selección, vai supoñer que van a aparecer nesa orde. E modificarla va a dar un pouco de traballo. Logo digo como é, pero, bueno, é importante terlo un pouco claro. Ben, eu vou comezar cunha opción que é entrada de texto, que isto me vai permitir poñelo título, é dicir, o nome. Entón, en nome do campo, eu vou dicir que eu quero que os alumnos poñan o nome do relevo. Doulle a campo requerido, así eles están obligados a poñer o nombre, e doulle a engadir. Ben, xa teño o meu primeiro apartado. O segundo que quero que fagan é que poñan, por exemplo, unha imaxe deste relevo. Entón, poño imaxe, descripción non é opcional, ou decir, perdón, non é necesario, e doulle a campo requerido. Eu podo poñer os tamaños nas que van a aparecer, pero de momento non vou poñelo para que vexades que pasa se non o poño. Doulle a engadir e vou á seguinte opción. A seguinte opción vai ser que os alumnos podan poñer, por exemplo, as coordenadas, onde se atopa este relevo. Entón vou poñer, por exemplo, localización, e eles van ter que poñer dentro de Google Maps as coordenadas do sitio que están a explicar. A seguinte opción pode ser, por exemplo, área de texto, na que van a explicar, por exemplo, as características do relevo, e, como é un texto longo, permítenos determinar o número de columnas e o número de filas. Eu vou deixar simplemente en, por exemplo, 5 filas. E, por último, vou poñer, por exemplo, un menú. Un menú é, basicamente, opciones. Entón, vou poñer tipo de relevo. En tipo de relevo, vou poñer, por exemplo, para que eles escollan, como sempre, campo requerido, vou poñer, por exemplo, e puxen, tres exemplos básicos que serían montaña volcánica, un arco de illas ou unha foxa oceánica. Habería moitísimas máis. Feito isto, podo ver en engadir entrada, eu podería completar unha, pero, bueno, repito que isto é para os alumnos e non vou facer ningunha. Entón, que é o que teño? Teño unha serie de listas. Se lle dou a ver única, o que vería, aínda non, sería cada entrada que poda facer calquera alumno. E se lle dou a ver lista, o que vería sería toda a lista dos alumnos do que fixeron.
Entón, como eu vou ter dúas listas, unha con todos os alumnos, todas as entradas, e unha individual, eu o que vou facer é ir a modelos. Entón, en modelos, vai aparecerme como vou ver estes datos, estas entregas que van engadindo os alumnos. No modelo único, que é o que acabamos de facer, o que me vai aparecer é isto de aquí, que se vos fixades, pois, é o nome do relevo, a imaxe, localización, as características e o tipo de relevo. Eu podo engadir algún dato, como por exemplo, pincho aquí debaixo, selecciono esta zona de aquí e digo, pois eu quero que apareza, por exemplo, quen é o usuario, quen fixo eso. E incluso podo seleccionar a imaxe do usuario, o tempo en que o engadeu. Por exemplo, voulle poñer o tempo engadido. Xa me aparece aquí, ou incluso podo xuntalo que me apareza todo xunto. Ben, feito isto, dou a guardar o modelo. E, como decía, tamén podo ir ao modelo de lista, é dicir, na lista de todos os usuarios de todo o que subiron, podo decidir que apareza e que non. E claro, ver na lista toda a información pode ser un pouco redundante. Entón, vou borrar todo e vou seleccionar, por exemplo, na lista que simplemente apareza o nome do relevo, a imaxe e, por exemplo, simplemente o nome do usuario. Dou a guardar o modelo e xa tería todo a base de datos preparada. Entón, que pasaría cando un alumno vai facer a base de datos? Entón, eu vou simular ser un alumno e pasa o seguinte. Aquí está. Teño a miña base de datos, dime que non hai ningunha, pero dou a engadir entrada. Entón, o nome do relevo, eu vou supoñer que a mí tocoume a illa de Hawái. Entón xa poño Hawái. Na imaxe, eu xa descarguei previamente a imaxe, teño aquí a imaxe de Hawái. Dou a abrir e enviar este ficheiro. En canto a latitude e longitude, ben, imos ver que isto ten un pequeno truco. Vamos a Hawái, vamos ao mapa, entramos a Google Maps, e aquí teño as illas de Hawái. Entón eu, por exemplo, quero seleccionar esta illa e quero que os alumnos, o alumno quere que localizar isto no mapa. Entón doulle a botón dereito e que hai aquí. Entón aquí xa me aparecen as coordenadas. Pincho e se vos fixades aparecenme aquí. Estas son as coordenadas que teño que poñer, non estas no formato coñecido, senón nestas de aquí. Este vai ser o formato para Google Maps. Entón selecciono a primeira, copio e pego, e a seguinte. Se vos fixades a seguinte, 155.666, etc., é o este. E este formato ben xa predeterminado o leste. Por tanto, teño que modificarlo. Isto non podo modificarlo, entón simplemente engado o símbolo menos diante e xa me vai transformar para o oeste. De momento vou deixarlo así. En canto a características do relevo, pois explicaría o que eu considere, por exemplo, poño a orixe desta illa é un punto quente volcánico, etc. E en tipo de relevo poño, montaña volcánica. O alumno, remata, entón dai a agardar e ver. Se vos fixades, como comentei antes, se eu non determino o tamaño da imaxe, vai me salir algo xigantesco. Logo vou modificarlo para que vexades. Pero bueno, aquí ven o nome, a imaxe, a localización, que se vos fixades xa se modificou por oeste. Se eu pinchase aquí, xa me dirixiría a página de Google Maps, as características, relevo, etc. Vale, como vai ver isto o profe? Entón o profe vai ver, damos a ver única e nos aparece o que fixo o alumno. E se lle dou a ver lista, apareceríame simplemente o nome, a foto e o alumno que o fixo. Como vos decía, isto é moi incómodo, entón vou modificar este tamaño. Entón, veño a campos e na imaxe doulle a aquí. Vamos configurar o tipo de imaxe. Entón, largura e altura. Entón, vou seleccionar, por exemplo, 500 e 500. Ou se é moi grande, podo deixarlo en 400 e 400. E na vista previa eu puxen 100, pero vou poñer, por exemplo, agora 80
e 80, porque isto vai ser na lista previa onde van a aparecer a de todos os alumnos. Doulle a agardar os cambios e agora na lista xa teño a primeira, que é Hawái, ca súa foto e o alumno que o fixo. Se vou a ver única, é dicir, toda a información deste alumno, teño Hawái, a súa foto, localización, as características e o tipo de relevo. Ben, por último, porque isto, bueno, máis ou menos xa estaría, decíamos que como cambiar a orde de todo isto. Ben, teríamos que volver a modelos. O modelo de lista sírvenos perfectamente así, con estes tres datos, pero o modelo único. Eu quero cambiar a orden do modelo único, porque eu creo que comezar polo nome do relevo non é bonito, é moito máis bonito comezar pola imaxe. Entón o que fago é simplemente seleccionar estes 5 campos e os borro. Agora, deixo isto máis abaixo e digo, vale, con cal destos quero comenzar? Quero comenzar ca imaxe. E despois da imaxe quero que veña o nome do relevo, ou non, mellor, a localización. Debaixo o nome, despois o tipo e por último as características. Feito isto, dou a agardar o modelo, podo volver a ver única, entón vexo que agora o traballo do alumno comeza pola imaxe, localización, o nome, tipo de relevo e por último as características. E así teríamos a nosa base de datos.